Moitísimas gracias, señora directora xeral. Continuamos coa orden de día, coa seguinte última pregunta do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as razóns da Consellería de Traballo e Benestar para denegar a solicitude de adopción dun menor a unha parella de homosexuais e os datos referidos á súa tramitación. Para responder a esta pregunta está connosco a directora xeral de Familia e Inclusión, don Amparo González Méndez, a que lle damos a benvida. Para formular dita pregunta ten a palabra a señora Gallego Calvaro. Moitas grazas, señora presidenta. Bos días, señoras e señores deputados, señora directora xeral. Como vostede coñece, en maio do ano 2011 solicitan a adopción nacional a través da Consellería de Traballo e Benestar unha parella homosexual residente nesta cidade, en Santiago. Santiago e Daniel chámanse os dous. E esta solicitude de adopción finalmente acaba nos tribunais, que é onde está neste momento, ademais con un aplazamento sine die da demanda que se tiña que sustanciar no xulgado, posto que o día 7 de xaneiro deste mesmo ano foi aprazada e o 10 de xaneiro de novo aprazada sin data por cuestións relacionadas con comparecentes da propia Administración Autonómica. Nos traemos esta situación aquí porque entendemos que a través de todo o proceso da tramitación desta adopción produxéronse algúns feitos que se poderían interpretar como un caso de homofobia da propia Administración Autonómica. E, ademais, circunstancialmente, esta situación dáse no momento no que neste Parlamento estamos tramitando unha lei, a iniciativa do Grupo Parlamentario Socialista, precisamente para evitar a discriminación de trato por razóns de orientación sexual das persoas. Por lo tanto, nos parece gravísimo o que sucede nesta situación. Entendemos que a Administración Autonómica debe de explicarse e entendemos que non debería de haber chegado nunca esta circunstancia aos tribunais de xusticia como ten chegado. Hai algunhas cuestións no expediente da adopción que nos chaman poderosamente a atención e das que esperamos algunha explicación pola súa parte. Unha delas é a non realización do procedemento de valoración, de avaliación sobre a capacidade e idoneidade para adoptar, posto que, como vostede sabe, as persoas que querían facer a adopción foron convocados a unha xuntanza, a unha entrevista que tiña que ter unha duración e ademais así o recoñecía a propia Administración de 5 horas e esta entrevista resolveuse en 10 minutos. Houve dúas entrevistas, unha primeira de 90 minutos e unha segunda de 10 minutos cando tiña que ser unha duración de 5 horas. Hai moitísimas apreciacións subxectivas na documentación do expediente de adopción que poderían facernos pensar que estamos diante dun caso, como decía, de homofobia máis que dun caso de inadecuación para a adopción da parella que necesita facer esta adopción. E ante esta situación queremos explicacións, primeiro, de por que non se fixo esta valoración sobre a capacidade e idoneidade e por que se sustituíu esta valoración por un informe relatorio de entrevista psicosocial e tamén queremos coñecer se o Goberno entende que cumpliu con todos os trámites preceptivos para que esta parella poidera adoptar. Nos entendemos que non, posto que falta esa valoración. E tamén queremos coñecer a súa opinión acerca de por que as entrevistas, sobre todo a entrevista que tiña que durar 5 horas, non chegou a término, non se rematou con ese procedimento, e sobre a insistencia das persoas que entrevistaban a esta parella acerca do incumprimento de trámites administrativos que logo, ao longo do expediente, se demostra que non había tal incumprimento de trámites administrativos, é dicir, cando se lle require a esta parella as condicións económicas e se basea esa segunda entrevista en que incumplían as condicións económicas cando se produce esa discusión, cando resulta que as condicións económicas estaban demostradas a través da declaración da renta, parece un pouco contradictorio, non? A nós nos gustaría que non houbera un caso de homofobia, pero insisto que todo parece indicar que así é e diante desta situación entendemos que os criterios cos que se tramitan as adopcións evidentemente teñen unha parte subxectiva, pero que esa parte subxectiva debera de ser a menor, é dicir,
que ten que haber unha parte obxectiva que é a que solicitan a documentación e que esa documentación que se solicita e que se demostra, que se presenta, ademais, deberá de ser a que tivera maior peso á hora do criterio final e, sin embargo, se establecen ao longo de todo o expediente excesivas cargas de subxetividade sobre a resolución final. Unha resolución final na que se combina a parella a declarar a caducidade do expediente e coa cal a parella se demostra desconforme, por iso hoxe este procedimento está xudicializado. Evidentemente, cando traemos aquí esta circunstancia, facemos co consentimento de Daniel e de Santiago. Non se nos ocurriría dentro do Grupo Parlamentario Socialista presentar unha pregunta destas características sin ter previamente falado con eles e cunha persona que os está asesorando xurídicamente para traelo aquí. Polo tanto, espero que non entre en ninguna disquisición do tipo de por que traemos aquí este asunto. Traemos aquí este asunto porque precisamente son eles, Daniel e Santiago, os que nos piden que o traigamos aquí porque se sinten discriminados, se sinten acosados pola administración, sinten que non tiveron un trato igualitario que outras parellas con orientación sexual distinta, e o que queremos discernir, se podemos, é que grado de veracidade hai neste sentimento que teñen eles, que por suposto o teñen, diga vostede o que poida decir, e si sería posible retomar este expediente de adopción e satisfacer a demanda desta parella que, cando menos pola documentación que obra no noso poder do expediente, pois parece que as súas condicións económicas non son desde logo desfavorables para ter unha adopción, sobre todo se se compara coas condicións económicas nas que viven a grande parte das familias galegas no día de hoxe con esta crise económica que se ceba sobre nós. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Gallego. Para respostar ten a palabra a Directora Xeral de Familia e Inclusión. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Moitas gracias, señora Gallego, pola pregunta. Non teño ningún problema en vir a contestar, nin lle iba a requerir ningún tipo de explicación. Eu entendo que veñan aquí e que pregunten por este tema. Primeiro de nada, quero deixar claro unha cousa, e é que é rotundamente falso que a Xunta de Galicia negue unha adopción a unha parella pola súa condición de homosexual. Entón, isto, en primeiro lugar, quero que quede totalmente claro. Ademais, teño que decir que en Galicia xa existen casos de adopcións por parte de parellas homosexuais e, polo tanto, estas parellas son valoradas por outras cuestións, como, por exemplo, motivación para a mesma e maduración e grado de reflexión, estrategias de resolución de conflictos, afrontamento de dificultades, igualmente que as parellas heterosexuales. Que quere decir isto? Que non se encontra en ningún momento, nin se ten en conta a orientación sexual de ninguna dos integrantes da parella. Unha vez dito isto, e creo que quede claro, tamén quero deixar claro que cumpríronse os trámites exixidos pola legislación vixente en todo momento. E unha vez dito isto, entro a detallarlle as preguntas que fai máis polo miúdo. En canto aos motivos polos que se lles denegou a adopción a esta parella, temos que decir, e creo que todos os que estamos aquí presentes o entenderán, que non podemos facilitar datos dun expediente concreto porque son privados e, ademais, vulneraríamos a normativa de protección de datos. Ademais, como saben, relatou vostede, este expediente está pendente de resolución xudicial. Sí que podemos indicar, non obstante, cales son os termos xerais e cal é o proceder dos equipos de adopción ante unha tramitación de unha adopción. Os profesionais destos equipos, do equipo técnico do menor, en concreto, realizan un estudo da idoneidade dos solicitantes en base aos criterios que, ademais, están determinados no artículo 77 do decreto 42/2000 do 7 de xaneiro, polo que se refunde toda a normativa reguladora
valora en materia de familia, infancia e adolescencia. Nas valoracións, polo tanto, de idoneidade, teñense en conta factores como, por exemplo, a motivación para a adopción, madurez e grado de reflexión do proxecto adoptivo, expectativas respecto á adopción, grado de flexibilidade e tolerancia, estrategias de resolución de conflictos, habilidades parentais, grado de axuste da parella e tamén a capacidade económica para atender as necesidades dun menor. En referencia á segunda das súas cuestións, en donde nos pregunta si o Goberno cumpriu con todos os trámites, teñolle que decir que xa yo adiantei que sí, que o Goberno galego sempre cumpre os trámites que establecen as normas para a xestión dos expedientes de adopción e que os trámites legais para a valoración das persoas interesadas en adoptar un menor podense resumir do seguinte xeito. En primeiro lugar, as parellas, ou ben se unha persoa monoparental, unha familia monoparental, participan nunha sesión informativa na xefatura territorial do domicilio dos interesados e, en caso de parellas, é necesario que asistan os dous membros. Realización dun curso de formación que está en 12 horas de duración e impartido polos técnicos de Santiago de Compostela en 3 sesiones en 3 semanas consecutivas. Logo de esta sesión informativa e desta formación se presenta a solicitude de adopción xunto coa documentación necesaria. Cando xa se presenta esta solicitude e cando se fai a valoración de idoneidade e o procedimento de valoración de idoneidade é un estudio psicolóxico e social dos solicitantes de adopción realizado coa finalidade de determinar se estes posúen as capacidades necesarias para satisfacer as necesidades específicas dos nenos e das nenas susceptibles de adopción. O método básico para empregar para valorar estes posibles adoptantes é a entrevista e, ademais, realízase en todo caso unha visita ao domicilio e tamén se poden empregar test psicolóxicos ou psicotécnicos. E, finalmente, é a resolución, que en este caso, que é unha adopción nacional, é o xefe territorial da Consellería de Traballo, de Familia e Benestar, o que resolve estes expedientes. En concreto, e aí sí que lle vou a dar datas, esta familia pasou por todos os trámites nas seguintes datas. Fixeron unha sesión informativa o 5 de novembro do ano 10, o curso formativo se fixo finales de xaneiro, principios de febreiro, concretamente 28 de xaneiro do ano 11, 4 de febreiro e 11 de febreiro. Presentaron a súa solicitude o 9 de maio de 2011 e se realizou a valoración de idoneidade en 2 entrevistas. Unha realizada o 10 de xaneiro e outra o 6 de febreiro. Aquí teño que detallar que estaba prevista a primeira entrevista o 20 de outubro, pero por temas da parella, pois se tuvo que pospor ao 10 de xaneiro de 2012. E, finalmente, a resolución, en este caso de non idoneidade, foi o 9 de marzo de 2012. Como indicamos, este proceso de valoración de idoneidade comprende unha ou varias entrevistas psicosociais da persoa a persoas solicitantes, en este caso foron concretamente 2. Xa o relatei, pode haber unha visita domiciliaria e tamén test psicolóxicos ou test psicotécnicos, e só con carácter excepcional, e isto o digo porque viña a decir na súa pregunta que non se fixo entrevista pois ao entorno familiar, os veciños e as veciñas. Entonces, teñolle que decir que só con carácter excepcional se entrevistan a outros membros da familia dos solicitantes, se forman parte, e isto é importante, se forman parte da unidade familiar, e en ningún caso se entrevistan os veciños ou as veciñas das persoas solicitantes, porque trátase, sobre todo, que a valoración sexa o máis profesional posible e en base a criterios técnicos e non datos subxectivos aportados por persoas alleas á parella. A duración das entrevistas difire según o caso concreto, e depende das diferentes circunstancias, que se trate, pois, por exemplo, de unha familia monoparental ou dunha parella, de amplitude de familia extensa, da súa historia, de determinadas cuestións que vai a depender de
si se estende máis a entrevista ou non. Polo tanto, non podemos pechar unha entrevista en 2 horas, 5 horas, 3 horas. Con referencia a outra das preguntas que fais, teño que decir que os profesionais dos equipos técnicos do menor empregan sempre o tempo que estiman necesario para formarse unha opinión suficiente sobre as habilidades e capacidades das persoas solicitantes de adopción. Por iso, de aí que se fagan unha ou varias entrevistas. En cuanto á documentación que se lle requeriu a esta parella, hai que decir que se lle require a documentación que ademais está regulada dentro do decreto 42/2000 e a documentación que se lle pide a todo o mundo. Non vou a decirlle exactamente toda, pero, bueno, podría ser certificado médico, libro de familia, fotografías, etcétera, etcétera. E neste caso, teño que decir que a familia, esta parella, presentou toda a documentación necesaria para tramitar o proceso e, en consecuencia, procedeuse a valorar a adopción, a idoneidade desta adopción. E, xa por último, decirlle que a situación económica é unha das cuestións que tamén se valora, ademais de outros factores, e terá que o que se lle pide é a través da declaración de imposto da renta de persoas físicas do último exercicio, e entenderán e supoño que estarán de acordo comigo que non podemos revelar cales son as circunstancias económicas desta parella en concreto. Pola miña parte, nada máis, e espero haberlle contestado a todas as súas preguntas. Moitas gracias, señora Méndez. No turno de réplica ten a palabra a señora Gallego. Gracias, señora directora xeral, polas súas respostas. Evidentemente, eu non lle preguntaba para que vostede dixera aquí cal era a situación económica da parella, sino se consideraba que eran suficientes os ingresos percibidos para optar a unha adopción, e se non era así, por que? Prégolle que si pode ser nesta segundo turno mo resposte. 2 ou 3 cuestións. Directora, vamos a ver, se fala de que o informe psicosocial, a valoración de idoneidade, é un estudio psicolóxico e social. Vostede mesmo o dice, no que se poden facer test psicolóxicos e psicotécnicos, visita ao fogar e varias entrevistas. Ben, non se fixo ningún test psicolóxico nin psicotécnico, non se fixo unha visita ao fogar, non houbo varias entrevistas, houbo unha sola entrevista, porque a primeira foi a sesión informativa de 90 minutos, na segunda entrevista para que habían sido convocadas a parella, en la que se lle explicitaba no documento de convocatoria que era unha entrevista que podía durar 5 horas, durou 10 minutos, porque se enzarzaron os técnicos da Consellería e a parella nunha discusión acerca das condicións económicas da parella, na que unha das partes é autónomo, coñecido ademais nas redes sociales porque ten un programa que é ben coñecido e que ten uns ingresos, estou autorizada para dicilo, superiores aos 60.000 euros anuales. Entonces, eu creo que sí que hai unha falta evidente de completar as probas necesarias para facer o informe psicosocial, falta os test, falta a visita ao fogar, e dende logo é absolutamente imposible que un equipo técnico, por moi preparado que estea, sexa capaz de en 10 minutos facer unha avaliación exhaustiva sobre a idoneidade ou non da parella para realizar o proceso de adopción. Eu non digo que despois de sometelos a unha entrevista de 5 horas e a un test psicolóxico e psicotécnico e a unha visita ao fogar o resultado fose igual ou distinto. É dicir, podíase dar o caso de que, unha vez sometidos a todo o proceso, pois o resultado fora a declaración de non idoneidade para a adopción. E o que estou manifestando é que parece obvio que con unha entrevista de 10 minutos fronte ás 5 horas das que se lle había advertido que podía ter duración a entrevista, parece un tempo moi escaso para facer un xuicio de valor, porque é o que se fai ao final, porque son probas subxectivas, insisto, sobre a idoneidade, non? E logo, máis alá de todo isto, que me parece que é o máis grave, eu tamén entendo que
se está prolongando de maneira innecesaria a situación na que se atopa esta parella. É dicir, nadie explica que é o que está pasando con estes aprazamentos, o 7 de xaneiro primeiro, o 10 de xaneiro segundo e agora aprazadas sine die, a demanda que se tiña que sustanciar no xulgado, non? E isto está provocando evidentemente pois unha situación incómoda e de sufrimento para esta parella que, insisto, se sinte maltratada pola administración autonómica e iso é tan subxectivo como calquera outra circunstancia, pero a verdad é que así é como se sinten. A mí me gustaría que vostede nos fixera aquí unha valoración de por que entende vostede que nesa segunda entrevista, que insisto, a primeira era a correspondente á sesión informativa do 10 de xaneiro, se tardou tan pouco tempo en facer a entrevista, por que non se lle fixo o test psicolóxico e psicotécnico e por que non se visitou o fogar, é dicir, por que non se tratou a esta parella nas mesmas condicións e nos mesmos termos que as demais parellas nos procesos de adopción. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Gallego. No turno de peche ten a palabra a directora xeral de Familia. Gracias, señora presidenta. Gracias, señora Gallego. Bueno, en primeiro lugar, a esta parella tratóuselle da mesma maneira que o resto das parellas de toda Galicia que están en un proceso de adopción, sexa adopción nacional ou sexa adopción internacional. Por lo tanto, dende a Xunta de Galicia non estamos a maltratar a ninguén, pero en concreto non estamos a maltratar a esta parella. O contrario, en todo momento se lle tratou de unha forma profesional e o mellor posible. En canto que vostede me dice que faga eu unha valoración, como comprenderá, eu non podo facer unha valoración subxectiva, porque para iso está o equipo profesional, para iso está o equipo técnico do menor, que son os encargados de facer os informes psicolóxicos e os informes sociais, e esos informes están aí. E máis, están tamén no xulgado, como vostede decía. Tampouco estamos dilatando. Este é un procedimento que está no xulgado, non estamos dilatando dende a Administración ningún procedimento, simplemente se aprazou 2 veces. Pero xa que vostede me insiste en 2 veces, quero decir que a primeira vez se aprazou por causas inherentes á parella e a segunda vez se aprazou sí, señora Gallego. E a segunda vez se aprazou por un tema de enfermidade de unha das comparecentes. En todo caso, eso está no xulgado e é o xuiz o que determinou que se ten que aprazar. Eu aí non me podo meter. No que dice vostede de que non se lle fixo a esta parella pois as entrevistas pertinentes e demais, volvo a decir que non é certo. Non é certo porque esta parella foi ás entrevistas, en este caso 2 entrevistas, que os técnicos e os profesionais consideraron necesarias e, en todo caso, o tema dos test psicolóxicos son probas complementarias que non sempre, en todos os expedientes, non se fan esas probas. Vale? Polo tanto, eu o que quero deixar claro e o que volvo a insistir é que é rotundamente falso, porque queda aquí no aire, que a Xunta negue unha adopción a unha parella pola súa condición homosexual e, además, yo digo porque en este momento en Galicia xa hai parellas homosexuales que tenen nenos e nenas en adopción e tamén hai bastantes parellas, para darlle un dato, é en este caso esta parella a única que non ten valoración de idoneidade, pero insisto, non pode decir que é por a situación económica, que eu non podo entrar en esa situación porque é protección de datos, pero non se valora solamente a situación económica, é un cúmulo de situacións e de valoracións e, polo tanto, aí está ese informe psicosocial en donde os técnicos consideraron que en este caso non eran idóneos. Polo tanto, para rematar e que quede constancia, se lle tratou a esta parella igualmente que a todas as familias, a todas as parellas, a todas as persoas que están nun proceso de adopción, se cumpliron con todos os trámites que marca a legislación vixente, se fixo de unha forma profesional
e, sobre todo, insistir que se fixo en igualdade de condicións e para todo o mundo igual. E volvo a insistir que non é pola súa condición homosexual. Eu sinto que esta parella non se sinta ben, pero en todo caso creo que dende a Xunta de Galicia en todo momento actuamos da maneira máis correcta e sobre todo dunha maneira profesional. Moitas gracias, señora. Moitas gracias, señora directora xeral. Esgotada a orden do día, non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión.